Bueno, Begoña Vila, doutora en astrofísica, enxeñeira de sistemas na NASA, é un documental que fala un pouco da súa vida. Supoño que contenta, pero ademais contenta porque fai falta, sigue facendo falta ensinar o traballo das mulleres, sobre todo en áreas como esta, non? Sí, bueno, lóxicamente moi honrada, eu non penso como todas, non todas facemos o traballo, sinto moi honrada de que eu vaya a ser o hilo deste documental, pero sí que penso que é moi importante para todas as mulleres ser un poquinho referentes as xente xoven e as nenas, seguir enseñando un poquinho, non, esta labor que hemos avanzado moito, pero ainda non estamos ali, non? Entón, sí que é bonito. A finais de mes, o 29 de agosto, lánzase un novo telescopio, Nancy Grace Roman. Máis alá do importante que pode ser, que xa o demostraron o James Webb ou Hubble antes, que esperan atopar, ou polo menos que espera atopar Begoña Vila, que de toda esa cantidad de terabytes que van a baixar cada día, que lle gustaría atopar? Bueno, eu penso que as preguntas máis importantes que quede contestar o Nancy Grace Roman é a que nós queremos saber tamén, que eu penso que tamén é verdade, non? O sea, Nancy Grace Roman quere dar pistas de que é esa materia oscura, esa enerxía oscura, non? Que vemos os efectos no universo, vemos os efectos que teñen, pero non sabemos o que son. E como esas dúas componentes son o 95% do universo, eu non podo pensar que non sabemos o que é o 95%. Entón, quero pensar que quizá de algunha delas é algo que xa conocemos pero que non podemos ver, non? Por exemplo, a materia oscura é materia que non podemos ver, pero que quizá sexan agujeros, buratos negros que estén soltos ou outro tipo... algo, non sei que pode ser isto, non? Entón, isto desde logo queremos entendelo, ter unha pista porque o universo se está expandindo, porque se expande cada vez máis rápido, non todo iso. Pero despois a outra parte moi boa é que a mí sempre me asombra cando empecé a traballar neste telescopio, que decíamos que cando este en órbita vai encontrar 100.000 planetas, é un número increíble de pensar, pero que é o que necesitamos para poder buscar estes planetas que se podan parecer máis á Terra. Entón, creo que esta pregunta a temos todos sempre, non estamos solos. Como de fácil é facer unha vida como a que conocemos, non? A base dos científicos é a curiosidade, e a curiosidade pode por enriba de todo, non? Efectivamente. Pero fora do mundo científico, Begoña Vila, que lle di a xente que cando mellor escoitan falar de materia oscura, xerten un certo temor, non? Ou polo menos, non sei, esa conciencia colectiva católica que temos, digamos que os asusta un pouco, non? Iso, oscura non se tiene que ver polo malo, é solo que non se sabe, non se conoce, con lo cal chamase oscura. Eu penso que sempre se ten medo a veces cando se avanza, si retrocedemos antes cando se empezaba a decir o sol non dá voltas á Terra, nos damos voltas alá, era un pouco este medo de cambiar os conocimentos que tiñamos, e iso ha ido pasando ao largo da historia, non? Pero que cando vamos aprendendo xa o socializamos e xa nos damos conta que iso é normal. Cando Einstein dixo a teoría da relatividade, quen iba a entender iso? Como que a luz doblase, como que... E agora non é que todos o entendamos moi ben, pero todos pensamos que iso é normal. Cando eu estaba facendo a miña tesis, estudiaba as galaxias, a curva de rotación, que xa notamos que ali hai a materia oscura, e o centro das galaxias que tiña esta enerxía, e que podía ser iso, decíamos, sería un burato negro, e daquelas era exótico. Agora sabemos que a nosa galaxia ten que probablemente todas as galaxias teñen non nos asustamos, non é algo que estamos aprendendo a conocer. Entón, eu penso que o conocimento sempre nos axuda, sempre é bo, a larga é bo entender máis cousas. Dúas preguntas máis. A primeira, como se ve desde o mundo científico, desde ese traballo diario no descubrimento de todo o que está por saber, non? Esa certa carreira agochada que hai por conquistar o espacio, non? Mais alá
dos descubrimentos científicos, non? Mais Sí, é un pouco, creo que os humanos somos exploradores, non? Para ben ou para mal, non? Exploramos a terra, estamos explorando o mar e tamén queremos explorar o espacio. Entón, penso que parte da nosa genética de alguna forma. Entón, penso que sí que o vamos a facer. No mismo que ao principio de século había quen quería voar, e daquelas había xente que decía si fóramos a voar, teríamos alas, non? E agora todos entendemos, bueno, pues podemos voar, e non se pensa nada máis. Entón eu penso, para ben ou para mal, sí que vamos a explorar. Agora é un pouco de ciencia ficción, eu penso que sí que vamos a ir á Lúa, a NASA agora coa colaboración de outras empresas vamos a ir á Lúa, vamos a quedarnos ali, vai seminar a Lúa, querese ir a Marte, eso ainda é un sono, non sabemos como traballar, como ir en esas distancias tan grandes. E agora é ciencia ficción pensar que algún día iremos a outro planeta, podamos vivir ali, pero a ciencia ficción era que había antes ir á Lúa, o Verne, todo. Non sabes, son cosas que se van avanzando en esa dirección que se pode chegar, eu penso que non se pode parar. O que sí que me gustaría é que fóramos millores co medio ambiente, no? Que é un exemplo moi caro na Terra, no? Que os recursos que temos non son infinitos, non podemos evitalo porque somos exploradores, pero creo que agora quero pensar que estamos empezando a entender que tamén temos que cuidar aquilo que exploramos, no? Entón, espero que mostremos iso no futuro, pero bueno, penso que non é que vai a pasar, no? Que non podemos non facelo, non? Mañán un eclipse que hai 100 anos que non se pode ver en Galicia, sí. Algo único, sí. Pero falouse tanto de esa excepcionalidade que o mellor estamos convertendo nun evento e estamos perdendo de vista a realidade, é dicir, o fantástico que é e o que supón, non? Sí, eu penso que é un evento único, que penso que quen haya vivido é moi difícil de explicar. Todos podemos decir, vai se ocultar o sol, vai a facer máis frío, vamos a poder mirar a coroa, os páxaros van a deixar de cantar, se hai lámparas de noite van a encenderse, vai a aparecer de noite, pero é un concepto que temos, pero é difícil de explicar ata que o vives. Entón, é moi bonito que podamos telo. Claro, eclipses pasan na Terra cada ano e medio, máis ou menos, pero é moi difícil que pasen na túa casa, nesa zona. Entón, é moi bonito disfrutalo. Eu teño curiosidade, agora, claro, se fala moito del, e como será para aqueles que miren totalidade, como van a falar despois, porque eu recordo o meu primeiro, claro, eu recordo o meu primeiro, é algo especial, non se pode explicar, pero sí que é verdade, e penso o mismo, non, que nos leva un pouco a nosas raíces, este universo que somos aquí pequeniños e que estos astros alrededor nosa son realmente os que mandan, non? Nos vivimos aquí. Supoño que ademais en Galicia que tenemos unhas imaxes polas nosas paisaxes. Efectivamente, Galicia é un sitio non só o primeiro no que entra na península, pero se se pode mirar no mar vai a ser espectacular, pero nas montañas. Galicia é unha terra especial, non? Entón, penso que aquí e despois xa falamos que é un día especial, non? Porque temos as lágrimas de San Lorenzo despois, temos os planetas alineados pola mañán, vamos a ver a Vía Láctea porque non vai haber lúa, o sea, é realmente un ano, un evento moi especial que vamos a ter aquí. Begoña, moitísimas grazas. De nada, un placer.